As charlas do Xerión, un programa dirigido e presentado por Jesús Suárez. Boas tardes, moitísimas gracias por vir a ver as charlas do Xerión. Moita xente quizá non as coñeza, pero é esta a nosa terceira temporada, non? Xa son empezando o terceiro ano. Hoxe estamos aquí no Centro Comercial Catro Camiños, que para min é moi especial, porque aquí foi a primeira vez que me comprei o meu traxe de fin de ano. Oye, Jesús, igual estaba ben que sentíramos que hai xente. ¿Te parece que lle pidamos un aplauso? Sí, un aplauso. É que así se ve, bueno, así nótase que hai personal, non? Incluso para as amigas da óptica, que están ali todas riquiñas. Fai tempo que non uso óptica, pero bueno, non pasa nada. Como non? Pois eso, foi aquí, fai moitos anos, cando se inaugurou, pois moitos rapaces, que éramos os rapaces, viñamos este centro comercial, e moitos deses rapaces, que teñen a mesma idade que eu, un pouquiño máis ou un pouquiño menos, compramos aquí o noso traxe. Así que para min, iniciar este ciclo de charlas desta terceira temporada é fantástico. Podedes encontrarnos no noso canal de YouTube, as charlas do Xerión, nos podedes buscar, ali estamos. Charlas con Ignacio Rivera, con Abraham Cupeiro, con Xurxo Souto e con outros moitos personaxes importantes galegos e sobre todo coruñeses, que foi como empezamos. E agora, pois, pasamos rande. Pero non, chegamos a Vila García. Eu non vivo en Vigo. Non, chegamos a Vila García. Vou a veces, pero veño máis a Coruña. Chegamos a Vila García. Por traballo. E bueno, para min, podes buscar tamén no Instagram, son J. Suárez MF, ali publico todas as charlas e podes encontrar o enlace do canal. E para min, a verdade é que hoxe é un honor ter un amigo que está hoxe aquí para contar un pouco a súa historia de Villa, que lle levou a ser un dos personaxes, intérpretes e cómicos e actores máis importantes de Galicia, e con unha proyección estatal pois moi importante. Así que moitas gracias, Carlos Blanco con nós, de verdad, moitísimas gracias. Grazas a vos. Jesús non ve. Por certo, onte puxeches un post que me emocionou, que me chegou ao corazón cando falabas dos 14 anos que levas de apagón na túa vida. Foi conmovedor, sí. Non? Realmente conmovedor. Jesús non pode verme, pero vos sí, veño sin desmaquillar. Veño de rodar unha serie en Ferrol. Estamos rodando en Coruña e arredores. E hoxe tocou Ferrol. Entón, non me deu tempo. Veño directamente de estar rodando con Tristan Ulloa ali unha escena no hospital de Ferrol, que cando vexades a serie pon Hospital de Ourense. Isto é así. Nos facemos estas cousas. E rodaremos en Betanzos, pero será Verín. Porque todo o mundo sabe que Betanzos e Verín son prácticamente idénticos. Pero certo é que así, veño de rodar, veño con este aspecto de este bigote e este tal, que non me deu tempo a desmaquillarme. Bueno. Eu te recordo como a última vez que che vin ali Fai 14 anos, ali en Mesía, porque tuve unha gran sorte de traballar con el. Ti tamén estás moi guapa, Moi Tamara. guapa. A sorte de traballar con el na serie coral da Galega. Eu non era actor e puden traballar con xente como Carlos Blanco, como Eva Iglesias, Marta Larralde, Marcos Pereiro e moitos outros, así que invido vos a que entrades na Galega Gal e ver esa serie maravillosa. Pero se che parece, Carlos, facemos un percorrido por esos inicios. Bueno, temos tempo, non? Bueno, eu creo que sí. Vale. Eu creo que sí. Naces en 2 de xaneiro. Sí, o 2 de xaneiro, que é unha data horrorosa para nacer, porque ninguén quere celebrar o meu cumpleanos, porque todo o mundo ven farto de festas. Que lle das o día 2 de xaneiro á xente? Os restos. Non, eu descubrí no hai anos, hai algo que non falla, un xamón de 500 euros. Eso ninguén se nega a comelo. Da igual o día, da igual que veñas ata aquí de marisco do día 31. Ti poslle un xamón de categoría ao personal e, salvo veganos, lo siento por ellos,
o resto atacan, sabes? Aí non hai problema. Pero é un moi mal día para nacer, como comprenderás, como comprenderedes. Porque depois viña Reis, e entón o meu cumpleanos coincidía con Reis. No meu cumpleanos regalábamos calcetins e en Reis os xoguetes. É moito máis bonito ter o cumpleanos en xuño que ter dúas festas, non? 2 de xaneiro. É máis, perdín un ano por nacer o 2 de xaneiro. Eu con 9 anos xa tiño ingreso en bacharelato, pero nacín o 2 de xaneiro e tive que esperar un ano repetindo o curso, tendo unha boa nota, a verdad, para pasar de curso, pero así son as cousas. É un 2 de xaneiro, como se chamaban, ou como se chaman teus pais? Chamábanse Manuel e Hermosinda. Manuel Hermosinda. Sinda, en realidad a miña nai chamabanlle Sinda. E era unha muller maravillosa. Meu pai era un mecánico, pues un señor moi traballador, pero a que era maravillosa era miña nai. Miña nai pariu 8 fillos, non? 8? 14 a túa, pois gaña por goleada. E ti tes novio, Tamara, por favor. É que está aquí Tamara, que é un encanto de rapaza, e que ten novio. Miña nai pariu 8 fillos. Morreronlle os 2 primeiros, non? É verdad que naquela época era máis habitual, pero os 2 primeiros, e creo que non hai nada máis duro que perder un fillo, ou algo máis duro é perder 2, non? Sin dúbida. E depois tivo 6 e tiña un negocio de lanas e era unha muller maravillosa. Eu nos meus monólogos conto como ela iba a mercar o peixe e claro, era peixe para 6 fillos, ela, meu pai e a abuela, que era a que comía a cabeza do peixe, porque ben sabedes que as abuelas comen a cabeza do peixe, non? E chupan o ollo. E din, isto é o máis rico, non sabes? E ti dache unha grima. E miña nai levaba 1000 pesetas, sabía que non lle chegaba pa unha merluza do pincho que tiña ali a pesca, e cando chegaba dicíalle unha frase que xa nos non sabemos dicir, dicíalle, lo lecha, que era a pesca, canto me das por quitarche esa merda de diante? Ti proba a decir eso aquí, non sabes? A ver o que che din, non sabes? Miña nai era extraordinaria, morreu moi xoven por non cuidarse, fíxate, por non ir ao ginecólogo, porque antes as mulleres tiñan vergoña de ir ao ginecólogo, daballe pau ir ao ginecólogo. E miña nai tivo o meu irmán Alberto xa con 49 anos, non? Bastante maior. E non se coidou, e cando foi ao ginecólogo xa tiña unha metástase de vagina que se podía ter curado perfectamente, pero, por favor, cuidarvos, facervos as revisións, ide aos ginecólogos, non? Claro que sí. O teu pai era mecánico, tiña un taller de motos. Sí. Taller de motos. Sí. Eu facía as facturas. E facía as facturas. Sí, no Bran. Porque eu era o estudiante, entón no Bran tiña que estar ali coas facturas. E máis dunha vez teño ido cobrar facturas a un dos que salían en Fariña. Aí sí? Sí. Sí. E teño visto cos meus ollos, sendo un mozo, indo cobrar unha factura de meu pai, a un señor subindo a un hórreo e collendo billetes de 500 de un hórreo cheo de sacos de billetes de 500. E xa calculabas que aquelo non se gañara vendendo roupa no mercadillo, non sabes? Xa, imagino. Bueno, Ría de Arousa, que vos vou contar? E como era aquel Carlos Blanco? Chamábante de alguna maneira cando eras pequeno? Tiñas algún mote? Sí, decíanme Skippy, porque daquela había Skippy, porque había un canguro que se chamaba Skippy na tele, e eu parecese que saltaba moito e decíanme Skippy. Aínda hai algunha amiga que me acorda como Skippy, fíxate. E bueno, ao principio a min dábame pau, pero agora a estas alturas da vida pues, hasta me fai gracia, non? Me parece unha cousa... É moi habitual. Sabes como me chamaban a min? No. Tamén dos dibuxos animados, Como? Dinky. Dos diminutos. Pero que a mí xa me pillou sí, de maior. Claro. Pero tamén viña o mote dos dibuxos animados, sabes? Era moi habitual, Era ¿no? habitual, non? Claro. No meu caso foi así. E como era aquel Carlos Blanco? Eras estudoso, eras vago, eras... Non, era un bo estudante. Sí, e un bo rapaz, eu creo, non era especialmente gamberro, nin golfo, non. Fixen a primeira comunión cun pote aquí, porque xogábamos ao brilé. Era moi bonito porque agora xa non pasa, pero non xogábamos no xardín e as nais saían a noite e dicían Juan Carlos! Oxe xa sería Jonathan, non, pero daquela era Juan Carlos. Pa que subiras pa casa?
E xogábamos ali a policías e ladróns, a de La Habana viene un barco, bueno, estas cousas que se xogaban antes, non? E eu creo que tuve unha infancia bastante feliz. O meu profe vivía no primeiro, don Antonio Barreiro, e bueno, cantei nun coro, fixen teatro xa de rapaz, en fin, fixen o bacharelato e máis ou menos aí me coincidiu co tardo franquismo e empecé un pouco a tontear empecé a exigir democracia. E aínda, no Instituto de Vilagarcía, aínda non hai moito, había unha pintada que fixen con spray, cunha reivindicación tremenda, dicía maioría de idade aos 18 anos. Esto era lo que pedíamos en aquel momento, maioría de idade aos 18 anos, porque en aquel momento era aos 21. E naquel momento, e especialmente as mulleres, non podían nin comprar un piso, nin nada, é dicir, tiñan que pedir permiso ao home para calquera cousa. Elas facían el servicio civil que hacían, que aprendían a bordar, e nosotros el militar. A mí tocoume o militar en Madrid, en Getafe, desfilei ali pola base aérea de Cuatro Vientos. E vin que, a ver, corríxeme se me equivoco con algún dato e tal, que a túa primeira interpretación que recordas foi con 4 anos, sí, na parroquia. Sí, é que na parroquia se sorteaba unha cesta de Nadal, e eu recordo perfectamente aquel día e aquela sensación. Sorteabas unha cesta de Nadal e a miña irmá Esther, que tiña uns tirabuzóns moi bonitos, adoitaba ser a man inocente, pero Esther era calquera cousa menos inocente. Unha vez meteu a man, sacou un número e dixo el de mi papá. Nunca máis lle deixaron meter a man ali, non? E eu recordo que contei un chiste, e acórdome do chiste. Ah, sí? Sí, perfectamente, acórdome da sensación. O chiste era, nace un neno nunha aldea, e vano bautizar, e o cura dille como quieren que le pongan al niño. E os pais din, os padriños din, Eduardo. E o cura di Coné. E eles din, no, Eduardo. E o cura di Coné. E eles din, no, Eduardo. E o cura di Coné. E claro, agora o neno ten 5 anos, como ainda é pequeniño, chamámoslle Coneiño. Este era o chiste. E eu recordo perfectamente a reacción da xente, o que riu a xente. E eu creo que me enganchei e dixen, isto é o meu, sabes? E aínda hoxe o que máis me pode facer feliz é unha gargallada do público. Pero xa eras un rapaz, eras o simpático dali, da vila? Non especialmente. O que pasa é que, mira, perto de nós había unha emisora de radio, moi perto, La Voz de Arosa se chamaba. E as miñas irmás cantaban, miña irmá Mucha tocaba a guitarra, en casa había moita música, bastante alegría. Iban cantar a emisora, iba con elas. Un pouco desde pequeno eu vivín ese rollo, non? E sempre fomos de participar nas cousas, xa che digo, de estar na parroquia, de cantar. Eu cantaba no coro da igrexa tamén, e depois cantei nun coro que se chamaba Iriños da Ría, de Vilagarcía, e bueno, sempre me gustou así estar un pouco na pomada, digamos, non? Ainda me gusta. E como era para un neno daquela época, ou que ti recordas, vivir en aquela Vilagarcía? Era bonito. Fíxate que cando eu era pequeno, hoxe Vilagarcía é unha vila grande, ten como 40.000 habitantes, non é fácil de aparcar, obviamente non é Coruña, pero é grande, non? Pode ser máis Narón, ao mellor, ese tamaño, non? Pero eu recordo que cando eu era pequeno, eu que vivía no centro de Vilagarcía, ao lado das monxas franciscanas, xogábamos a pelota na rúa, na carretera, e cando viña un coche dicíamos, coche, e parábamos. Quero dicir que viña un coche de vez en cando, era unha cousa moi pouco habitual, non? Eu aprendín a nadar cunha roda de hinchar do taller mecánico de meu pai. Solo que a miña irmán quitoulle o tapón. E non me quedou máis remedio que espabilar, non? Era todo máis sinxelo, obviamente non había pantallas, xogábamos na rúa, eu creo que éramos máis felices que os nenos de agora, moito máis ceibos. Agora parece que encollen. Eu flipo, cando vivo na illa, e os levan á escola de música e van os coller á porta, se chove non vai a ser que encollan.
Os nenos de agora, se se mollan, encollen. Nós non, nós podíamos ir tranquilos e volver do colexio con 6 anos que non encollíamos. Ui, agora non le... Ui, el niño que me encoge. Eu creo que hai poucos. Este é o problema, que hai moito fillo único, e eu teño un solo. Pero hai moito fillo único e creo que os mimamos demasiado. Cando son 6, búscate la vida, entiendes? E agora creo que esos nenos son como de porcelana. Non quero pensar o que debe ser China, que son todos fillos únicos, non? Eu o vexo co meu, e ademais son de outra... Ti cantos tes, Jesús? Eu teño un. Eu tamén, e chegou, Chegou. Pero son de outra xeración, porque cando era pequeno, imagina, Carlos, era pequeno, tiña 4 anos. Ajá. Estaba na ventana, na fiestra da casa, estaba facendo así, na fiestra. Pero que faz, Juan, que faz? Intentando abrir o cristal. Non, intentando ampliar para ver un coche que estaba ali. Claro. Como se fose o móvil. É que naceron con pantallas. Claro, naceron con pantalla. A mí dame moita pena cando vexo un crío anestesiado nun bar e que lle dá unha pantalla para que mire Peppa Pig. E ainda ben se é Peppa Pig. Home, e a min tamén, Tamara, a min tamén me gusta Peppa Pig. Pero o que non me parece ben é que anestesien aos críos mirando a Peppa Pig. Os críos teñen que xogar, pero bueno, tamén comprendo que ás veces hai que aturalos, É verdad. E bueno, ese Carlos Blanco, eras bon estudioso. Sí. Eras bon porque acabache o bachillerato e tiñas nota para estudiar arquitectura. E viñen estudiar arquitectura a Coruña. Cuidado, sí, suspendín todas. Buah, fixen un cursazo, arrasei. Moito me mollei, Dios mío, aquel ano. Roubáronme a moto en Lavañou, cosa que vos parecerá increíble, pero eu traía unha moto pequena, iba todos os días de Lavañou hasta lá, Zapateira, onde está a Escola de Arquitectura. Sí. E moito me choveu aquel ano, raro, que en Coruña non é de chover, pero aquel ano moito me mollei, Dios mío. E en verdad suspendín primeiro, porque había asignaturas moi difíciles, álgebra lineal, cálculo infinitesimal, sabes, cousas moi difíciles. Pero tamén coincidiu que foron o primeiro ano das eleccións democráticas en España, non? Eu recordo que deixei un examen final de dibuixo técnico por ir a un mitin de Carrillo, tío, banda carallo nada. A estas alturas non o faría, Pero daquela sí que o fixen e suspendín, claro, con toda a razón suspendín. Pero se tiñas tan claro que ibas a suspender todas, por que tiñas tan claro que tiñas que estudiar? Porque os meus pais tamén se empeñaban, home, e eu era bo estudiante, e a miña idea era ser arquitecto, pero en realidad o que quería ser era anarquitecto. Eu o que quería era tirar edificios, non construílos. Eu que sei, por exemplo, aquí en Coruña non sei, pero en Vigo hai nunha illa que lle chaman Toralla, que mira, 2 petardazos abajo. E queda aliviada aquella isla, entiendes? Eu creo que habería moito que tirar, sabes? Seguramente. E aquí me temo que algún tamén habería que tirar. O que me gusta, Carlos, é que donde estás adaptas un pouco o acento. Entiendes, acabas de decir. Moi coruñés, E podo decir neno cada 3 frases. Pero me acabas de decir un entiendes. Entiendes, neno. Que es moi No, é o que pasa que me contagio, mira. Pásame moito cando rodo. A lingüista Rosa Moledo, que é unha rapaza maravillosa que está con nós para coidar o noso acento, é a responsable, por exemplo, de que Candela Peña na serie de Asunta dijera: ai, Alfonso, que te pasa, Alfonso, con ese acento tan bonito que lle saía, non? Ou que lle axudou a Bardem a facer Mar Adentro, non? E Rosa sempre me di: Carlos, volve a Galicia. Porque, por exemplo, en Asunta eu estaba moito con María León é sevillana, entón me poñía a falar con ela e eu teño moita facilidade para os acentos. Entón, rapidamente me iba o acento dela. Agora estou facendo un policía xudicial de Ourense, falo con rotacirmo. O rotacirmo é un fenómeno que se dá en Ourense, que din Carl Limón, ou Loborlerbian, ou 3 veces. Ese é o rotacirmo, non? E entonces o meu personaxe fala con rotacirmo. E eles interrogan diferente, non? No sur de Galicia dicimos: ai, e ti víchelo, e ti miráchelo. E eles din: e ti víchelo, e ti miráchelo. Entón, Rosa coida deso. E ela dime que eu teño moitísima facilidade para os acentos e se veño aquí, en 3 días, digo neno. Xa che vin. En 3 horas digo neno. Me entiendes. E logo non.
Yo creo que en 3 días me hago del Depor, ¿viste? Eso Bueno, lo no, veo eso no. eso lo veo complicado. Bueno, no, pero claro. con Touri non é difícil. Bueno. Se Touri non o conseguiu. Bueno, regalaume unha camiseta, Bueno, que outro día estivo ca presidenta do Celta, Touri. E o domingo imos ir ao palco de Balaídos. É curioso, pero a presidenta do Celta quere máis a Touri que a min manda carallo na Habana, tío. A verdade que Touriñán é unha maravilla. É un tipo maravilloso, é un tipo que se o coñeces, quérelo, sabes? Ya te presentaré a Escotet luego. Bueno, non me viene mal. Que estoy acabando la casa. Tengo que amueblarla, ¿no? Mal non me viene. Bueno, acabas eses estudios, bueno, acabas, de arquitectura non é o teu. Suspendo todas. Sí, suspendes todos, e aparece Ítaca. Sí, ese é o grupo de teatro no que empezamos en Vilagarcía. Eduardo Puceiro, que era como se chama, o director do noso grupo, viña de Madrid. El ali estaba nunha compañía moi importante, Los Goliardos, que era unha compañía de teatro independiente en Madrid. El por unha enfermidade ven vivir a Vilagarcía e nos dirixe. Facemos as laranxas máis laranxas de todas as laranxas, de Carlos Casares, unha obra infantil moi bonita, e inmediatamente a historia do zoo de Eduard Albi. Esta é fundamental na miña vida porque Manuel Millán, que é un actor maravilloso de Vilagarcía, e eu facemos esa función. E aí nos profesionalizamos, é unha función que tirou moi ben, que fixemos en moitísimos sitios, incluso en Marsella, por exemplo, fixemos esa función en Francia. E a partir de aí eu entendín que ese era o meu oficio, non? Fixen un paréntesis na radio durante uns cuantos anos, pero en canto tiven oportunidade volvín a traballar como actor profesional, digamos, non? Aparece na túa vida tamén, empezas na radio, non? Claro, a radio, empecé en Santiago nos 40 principales, e a verdade que foi unha época moi bonita, porque eu facía os 40 principales cunha vaca. Unha vaca? Sí, unha vaca. Eu tiña unha vaca que se chamaba Generosa, e eu presentaba as cancións con ela. Decíalle, que bonita canción, a que sí, Generosa. E le decía, decía, bueno, tampouco te pases. Falaba con Generosa. E a xente facíalle gracia, e eu tiña fotos firmadas de Generosa. E mandabas a xente. Bueno, eu divertíame, calcetaba, mentres presentaba os 40 principales. Bueno, sempre foi así un pouco peculiar. Pero a ver, estás falando da radio, estás falando de todas de cousas que se ven. Como temos que creernos que calcetabas? Calcetaba, aprendín a calcetar, que é unha cousa moi interesante e moi relaxante. E nos 40 principales tes tempo, é dicir, daquela os discos poñíanse a man, poñíamos a agulla, non? Agora vai todo por ordenador, pero agora poñíamos a agulla, que non é tan fácil. Pero unha canción dura 3-4 minutos. Ti tes 3-4 minutos de tempo libre. Pois calcetaba, pam, fixen varias bufandas, Ai, sí. Sí, e uns panties, fixen. Deume tempo. Claro, panties como os teus, a que si, Tamara? Así, pero máis coloridos eran os meus que os teus, pero sí. E como chegache aí, á radio? Os panties? No, bueno, as panties me imagino, pero... Non, a radio foi tamén por Puceiro, que tiña un amigo en Radio Galicia, e a mí facíame gracia facer radio, fixe unha proba, pareceulles ben, e durante 2 anos traballei sin cobrar. Facía un programa despertador a 7 da mañán. Recordo un bar de Santiago que se chamaba O Galicia, que eu aparecía recén levantado e a xente chegaba ali despois de toda a noite de festa. Era el bar de la Guerra de las Galaxias. Eu vi xente con 2 cabezas, con unhas trompas de falopio, e eu iba para traballar. E durante 2 anos, logo xa me fixeron un contrato para facer 40 principales, de aí pasei a Ondas Galicia, de Ondas Galicia á Radio Autonómica, que estive un montón de anos facendo todo tipo de programas, incluso deportes, na Radio Autonómica. Me dixo Gonzalo Soto, sí, que habías estado de animador no Galicia en Goles. Eso é. E aí, mira, e teño que dicilo, tiven a oportunidade de ver xogar ao Super Depor todos os domingos, porque nós recibíamos a imaxen en directo. A imaxen que recibía a Galega, nós recibíamoslo en directo. Eu podo dicir que tiven a sorte, e creo que podo dicilo así, de ver xogar a Fran cada domingo. Aquela zurda exquisita, maravillosa que tiña Fran, eu pude disfrutala cada domingo e saboreala, e aquelo era un espectáculo de equipo e de xogador, a verdad. Ti crees que é mellor que Aspas? Bueno, Toma aí, é outro tipo de xogador.
Fran era unha zurda increíble. Aspas tamén ten unha zurda increíble. Non, por aí poden andar, eu creo. Sabes que me contou, nestas charlas do Xerión estuvo Fran, e me contou que cando empezou no ano 88, no Fabril, O ano que naceu o meu fillo, no 88. chegou aquí de Ribeira, Sí. tiveron que xogar unha promoción de ascenso contra o Cambados De Sito Miñanco. de Sito Miñanco. Guau, aquel sí que era un equipón, E non lle pudieron gañar. É que os de Era un Cambados equipazo. pintaban as rayas no descanso. Isto é verídico, Corrían os laterales. Non había control antidoping ali. E pagaban todo en metálico, non sabes? Tiñan un equipón os Sí, do Cambados. sí. Eu recordo naquela época de ir ao campo do Cambados, ao campo anterior do Cambados, o que estaba ao lado do mar, sabes? Onde tiñan 3 lanchas para recoller os balóns, Non se escapaba un balón. E vexo a xente insultando ao árbitro, non sei que, fillo de tal, non sei quanto. E eu digo, perdestes, gañamos 5-0, me dixeron. E aínda así insultaban ao árbitro. Tiñan un equipón o Cambados daquela época, Sí, tiñan un sí. equipón. Eliminaron aquel Fabril, que era bo, aquel Fabril era xente moi boa. Que Que había... sería para o Cambados que pagaban metálico. Xa, claro. Aquí non creo. Creo que lles invitaron un viaxe a Panamá o todo o equipo. Non No, sei no, que- Colombia. Colombia. Isto é histórico. No, sí, sí, sí. Foron a Colombia a facer a pretemporada. Isto Correcto. é histórico. Sí, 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 é así. Verídico. E normalmente os xogadores adelgazan na pretemporada. Os de Cambados viñeron todos cun quiliño 2 de máis. Oiche. Esa época na radio que debe de ser fabulosa porque é un mundo diferente tamén. A radio é maravillosa. A radio é un mundo... Mira, eu teño feito radio literalmente en calzoncillos. Pero non por nada, sino porque tamén en Santiago chove moito. Eu creo que bastante máis que en Coruña. Santiago, a miña parella, dicía, chamáballe Mordor a Santiago. Santiago chove, mi madriña, como chove. E eu tiña que atravesar Santiago para ir da miña casa hasta a emisora e cantas veces cheguei enchoupado de agua. Pero eu chegaba ás 6 da mañán, levantaba ás 5 para estar ás 6 na emisora e era o primeiro en chegar. E estaba solo. E iba tan enchoupado que quitaba a roupa e poñía a secar. E entón facía radio en calzoncillos, ninguén te miraba. Hoxe en día xa é diferente porque hai cámaras nos estudios, pero antes non as había. E entón eu teño feito radio en calzoncillos moitísimas veces. En claro. calzoncillos? Sí. Chao, Tamara, cariño, Chao, que Tamara. tengo que marchar que... Claro, tens que tomar a medicación, cariño, da un bico. Chao, guapo. Adiós. Dadelle un Tamara. aplauso a Un aplauso Tamara, a Tamara, que é un amor e por que é máis feita que as pesetas, por favor. Chao. Abriño. Que riquiña, por favor. Facendo radio en calzoncillos e calcetando. Pois sí. En millor non ver, Bueno, a ver, depende o que hai justo, tamén che dixo, Jesús? Bueno, interésame É que moito... non te escoito, cariño. Por que non canto unha canción de Santiago? E por que non bailas ti unha jota? Digo eu, por pedir. Bueno, eu xa cantei tamén no meu día. Interesa... un rigui, Carlos, un rigui. Oh, tan que ver de todo, na vida. Como chega a Mareas Vivas? Como chega esa oportunidade? Pois mira, por Reixa, porque... Por Reixa? Si, eu a Reixa teñolle moitísimo que agradecer. Reixa agora é un veciño de Coruña, non? Hai Sí. moito tempo que é un veciño de Coruña. E Reixa é unha persoa interesantísima. Eu fixen con el moitas cousas e un programa de televisión que se chamou Sitio Distinto, que foi realmente especial. Eu ali sorteaba unha vaca en directo. Sí, En directo. recordo. Ti te acordarás deso? Sí, acordo. Era un xogo de chave. Que Era moi punky. Sí, ese programa. participou Roberto Vilar como concursante. Donde non participou Roberto Vilar? Pois é verdad. Pero sí, me animaban unhas mulleres que se chamaban as incansables de Cangas, que durante anos perseguiron ao alcalde. Pero Reixa foi unha persoa moi importante na miña vida e segue sendo alguén moi importante na miña vida. Con el fixen o Lápiz do Carpinteiro, con el fixen o Hotel Tívoli que rodamos na Argentina e que ali teño unha anécdota curiosísima porque rodamos nun sitio perdido da Argentina, San Luís, unha provincia lá no Quinto Pino, hai que facer 2 transbordos de avión para chegar ali.
E resulta que rodei unha escena de sexo nun ascensor que podía terse feito perfectamente en Los Rosales, pero fomos a rodalo alá, a San Luis, Argentina, e foi unha escena de sexo cunha actriz danesa que non falaba inglés. O sea, non tiña ningunha forma de entenderme con ela. E as escenas de sexo, que son moi complicadas de facer e moi incómodas, son como ballets. Tens que pactar, bueno, pues facemos así, te toco, me tocas, fai, non sei que tal. En fin, non é cómodo nin pa ela, nin pa ti, nin pa nadie, non? Pero hai que facelas. E unha escena de sexo nun ascensor que durou 30 segundos e que fixamos o que poidemos, fomos rodala ao quinto carallo, alá, a San Luis, Argentina, e ali entendín por que Argentina é imposible que salga pa diante, porque só traballan cunha man, a outra teñena ocupada co mate. Todos levan o mate nunha man. É un país que vive cunha man, nada máis. É imposible que iso prospere. Un aplauso, por favor. Non, é verdad. Eu digo con todo cariño polos argentinos que son maravillosos actores e tiven un director argentino soberbio, Claudio Tolcachir. Entón chegas ali por Antón e di... Por Antón chego a Mareas Vivas. E fíxate o que é a historia. Eu probo para Mareas Vivas e eu probo para facer o protagonista. Ah, sí? Que iba a ser Galloso. Moita xente isto non o sabe. Galloso. Mareas Vivas foi escrita para Galloso. Galloso iba a ser o protagonista de Mareas Vivas. Mareas Vivas, igual non pensastes nunca, é o trasunto de Doctor en Alaska. Quero dicir, Doctor en Alaska é un médico de Nova York que levan a Alaska e flipa co piraos que están ali. Isto era un xuiz que levan á Costa da Morte e flipa con aquela panda de locos, non? Esta é a idea. E iba a ser Galloso. A última hora se decide que non, que Galloso non, e eu probo para o protagonista. E de repente non mo dan, e danllo a tosar, que aínda era un actor descoñecido realmente naquel momento. Eu xa o coñecía, xa vin que viña un Ferrari aí, había que ser cego e perdoa a Jesús para non velo, non? E de repente eu digo a Reixa, por que me colliches a tosar e non a min? Díxeme porque o fixo mellor. E dixo, bueno, pois é un bo argumento, non? E me deu a escoller para facer o Petróleo ou Ladislao. Petróleo era o número 3, que depois fixo Zaera, e Ladislao era o número 7. E a miña intuición me dixo Ladislao. E ele me dixo, por que? Non sei, porque me parece que me vai máis. E creo que acertei, porque Zaera fixe un extraordinario Petróleo e eu creo que fixe un divertido Ladislao, non? Pois sí, señor. É historia da galega. Historia da televisión en Galicia. Historia. Sí. De feito, se miras aí, non? Ti crees que sodes a xeración de actores que se puderon gañar a vida co que máis lle gustaba, que era a Somos os interpretación? primeiros. Os primeiros, sí. Os primeiros non só actores, creo que os primeiros artistas. Artistas, que nos podemos gañar a vida en Galicia da nosa arte, porque antes non era posible, quero dicir, bueno, María Casares tivo que marchar a Francia, non? Sendo unha actriz maravillosa e ali chegou a ser unha actriz extraordinaria. Tacholas tivo que marchar, tamén é verdade, por cuestións políticas, para a Argentina. Pero aquí non era posible vivir do noso oficio. Aquí Milladoiro, o máis grande grupo de folk de Galicia, todos tiñan a súa profesión. Seoane, psiquiatra, Romaní, profesor, Tacón Ferreirós, farmacéutico. Non era posible vivir nin da música, nin da actuación, bueno, quizáis da pintura, algúns casos podían facelo. Nós, e gracias á Televisión de Galicia, e iso é así, poidemos por primeira vez gañarnos a vida con dignidade, sendo 4x4, quero decir, eu gaño unha vida ben porque podo facer humor, porque podo facer series, porque podo facer múltiples cousas. Nunca fixen dobraxe, a verdade, propuxéromo, pero solo me dobrei a mí mesmo porque non o necesitei, pero gracias a eso moitos compañeros puderon gañarse a vida. Antes non era posible, non? É verdade que sento moitísimo orgullo. Eu nunca te vexo beber, pero casi non ter cerveza, carallo.
Que a faz? Vas absorbendo. Eso se chama como hai un estado que pasas do sólido xa directamente ao gaseoso. Como se dice? Ósmose. Sublimación. Pois eso, será Pois é, sublimación. Bebo por sublimación. Porque eu brevo, pero non te vexo beber, pero eu vexo que non che queda nada, macho. Queres outra, Carlos? Sí, por favor. Miguel, por favor. Miguel, tráenos máis dúas se eres tan amable. Eu que sento é mogollón de orgullo, como galego, de ver todos esos actores, como ti, Luis Zaera, Tosar, Wow, meu dito meu feito, Miguel. Que maravilla, gracias, macho. María Vázquez, Saúde. Javi Gutiérrez, ver toda esa xente galega levando a Galicia por todos os cines de España, sabes? Bueno, Me eu parece aí- unha cousa de moito orgullo. Eu creo que está ben. A mí tamén me llena de orgullo e satisfacción, que decía el Inclito, non? Home, eu creo que neso aí creo que facemos realidade un eslogan que creo que foi unha das grandes cousas que Fraga nos deunos unhas cuantas, outras non tan boas, pero algunhas sí foron boas. O impulso do Camiño de Santiago, por exemplo, parte del, e creo que está ben. Pero creo que houve unha frase na época de Fraga que foi realidade e é realidade, que foi a de Galicia calidade. Sí. Eso se fixo real. Ti vas hoxe en día a Málaga e Galicia calidade está tamén. E refírese aos produtos alimenticios, ao noso leite, a nosa roupa, a nosa moda, e creo que tamén a nós, aos nosos actores e actrices e técnicos. E non é alleo a eso, en absoluto. A Escola de Imaxe e Son que se creou aquí, na Coruña, fai moitos anos. Desa Escola de Imaxe e Son saíron técnicos impresionantes que hoxe son algúns dos mellores técnicos que hai en España e incluso internacionalmente de luz, de son e de moitas outras cousas que hai no audiovisual e que son fundamentais para facer ben as cousas, claro. E contanos, eu como tuve a sorte de vivir unha serie pequeniña como é a Sí. Coral, non? E vivir... Que pena que non teñamos segunda temporada. Que pena, Así A que mí- facemos un chamamento Por porque favor, que nos pegamos facía segun- moita ilusión. moita Que ben ilusión. comíamos, verdad? Non, pero din que agora non apostan por este tipo de formato. Non, a galega deixou de facer ficción e é unha pena. É unha pena. Agora fan moitos programas destes de xente comendo. Que eu non estou en contra. Pero tamén son todos moi parecidos. Hoxe é a festa de, sabes, Xa. da gominola en Curtis. Oye, E pero está ali a xente comendo gominolas en Curtis. tuvimos 11 de audiencia, 11, 9, 10. Tivemos Eso- unha boa audiencia, unha creo boa que a audiencia. xente, a serie era bonita, pero sobre todo pasábamos moi ben. Rodábamos en Mesía, En Mesía. alá, en cerca de Ordes ou por alá. E había un tractor que pasaba ás 12 sempre, te acordas? Era o tractor das 12. E ás 12 menos 5 decíamos, aí van o tractor das 12, Hai que parar todo. hai que parar. Que ben o pasamos, a verdad, canto nos rimos. Pero digo que ese recordo que teño eu desa grabación, me gustaba que nos contases a todos as lembranzas que tes en Laxe de gravar, como eran con toda esa xente ali, pois me imagino que era... O de Mareas Vivas é que foi algo moi especial porque, claro, nós non éramos conscientes do que estaba pasando. De repente a serie empezou a ser un bombazo, unha cousa tremenda. Chegábamos a ter xares e audiencia, non? Do 50, do 60%, cousas récord de Europa, unha cousa de 10 persoas que miraron a tele o día anterior, 6 miraran a serie. Eu recordo xente espiándome no Corte Inglés, porque compraba. Que decía, pero dejarme vivir. A ver se vai a las ofertas, é mi problema, pero vamos a ver. Unha cousa loca. Eu lembro a primeira vez que tive a sensación do que estaba pasando con Mareas Vivas. Normalmente eu levaba a Miguel de Lira no meu coche. Íbamos os dous xuntos no meu coche para Laxe. E unha vez chegamos ali e nos cambiamos e fomos a rodar. E íbamos a un sitio moi chulo que hai en Laxe que lle chaman a Praia dos Cristais. É unha praia que ten unha morea de cristais de colores, preciosa, porque antes a xente tiraban o vidro e o mar fixo o seu traballo. Escachou as botellas e deitou o vidro de todo tipo de colores nunha praia. Xa vai quedando pouco porque somos así de urracas, de pegas, e imos apañando todo eso e é unha pena porque non respetamos nada, é terrible, non? O ser humano é terrorífico.
O caso é que chegamos ali a rodar e de repente fomos rodeados por 2 autobuses de chavales que empezaron a abanear o coche no que nos levaban e eu dixen a Miguel, somos los Backstreet Boys, neno. E foi a primeira vez que eu tive a sensación de eso. E despois xa foi outra noite que fomos a tomar algo a Noia e me pediron autógrafos mexando, que eso xa me pareceu unha cousa que dixen, déxame acabar, meu rei, para que me lave, non? E, bueno, foi unha cousa tremenda, descomunal. Agora tamén digo unha cousa, e eu digo, sobre todo para a xente que empeza, non hai nada tan difícil de asimilar como o éxito. Aínda que pareza absurdo, un bo fracaso te sitúa. O éxito te volve idiota. Como amor, en certo modo. Como dicía a miña abuela, el que se enamora non lo nota, pero pouco a pouco se hace idiota, non sabes? Que era unha frase que me encantaba. E o éxito te volve tonto. Eu entendo eses críos, esas nenas, que de repente son estrelas, e logo perden o rumbo, que lle pasou a Joselito, que lle pasou a Marisol, o que lle pasou a Macaulay Culkin. É moi difícil manter a cabeza cando estás acostumbrado a que te fagan todo, a que te dean todo, a que te regalen todo. Por eso eu creo que cos nosos críos temos que ter cuidado. Estamos acostumbrados a darlles todo, porque encollen si se mollan. Totalmente de acordo. E, bueno, finaliza a serie. Bueno. E volvo a un paz. Eu renunciei á serie. Dixen non, despois de 3 anos, dixen non quero seguir. Intentaron, dixen non. Tiven a sorte de escribir a morte do meu personaxe, matei no eu. O sea, te fixeche guionista. Sí, fixen varios capítulos, sí. E escribín ese. E fixen unha morte ridícula, porque era un personaxe ridículo e fixen unha morte ridícula. Ladislao morre mirando unha revista porno e secando a cun secador no baño. E electrocútase. É unha morte estúpida, unha morte ridícula, como correspondía a ese personaxe. Madre mía, non me acordaba. Pero eu sí. E renunciei, dixen, non, xa está, 3 anos foi suficiente. E entón marchei a traballar a un pub en Santiago, o Modus Vivendi. E o que é a vida, se non me equivoco, o Modus Vivendi, que aínda existe, e creo que é o primeiro pub de Galicia, é unha cuadra, é unha corte. E se non me equivoco, o meu abuelo deixaba aí o seu cabalo para ir... Na zona bella, non? Está na zona bella. Poñían ali o porrón? Non. Non, entón está o que... Non. No Modus non. O meu abuelo, por circunstancias da vida, porque un socio lle roubou e ele era xastre e era minusválido, tivo que acabar pedindo esmola na Catedral de Santiago, non? E o meu abuelo deixaba o cabalo, porque ele iba a cabalo desde Conxo ata Santiago, e deixaba o cabalo no Modus Vivendi, onde eu acabo traballando. E durante 14 meses eu traballei no Modus Vivendi, onde tamén traballaba a miña parella, ali puña copas, non, Dani? E durante 14 meses no Modus Vivendi creei o que basicamente é o meu repertorio de monólogos a día de hoxe. Intentaba cada semana levar algo novo, algo diferente. Había unhas colas para entrar tremendas, é verdad que era pequeno. Fixemos como unha especie de pandilla da xente que iba ali. Chegamos a viaxar xuntos, fomos ao entroido de Viana do Bolo, fomos coñecer o Parque do Invernadoiro. Foi unha época moi bonita e durante 14 meses eu cada semana intentei levar algo novo e aí creei boa parte do repertorio que aínda hoxe manteño bastantes anos despois. O que vin é que, sendo tan difícil como é, igual que ser de músico, considerome músico, igual que ser actor, non? É moi difícil o que leín de ti que nunca estiveche no paro. Na vida. Eso é... Non é fácil neste oficio. Non é fácil. Non, eu pago varias pensións mensualmente coa miña aportación á Facenda e eu pago con moito gusto. Nunca cobrei o paro, nunca. Non sei o que é ir á oficina do paro. Eso é un privilexio extraordinario neste oficio. Moi poucos actores poden dicir iso, non? Por fortuna, tive moita sorte, tamén é verdade que me busquei ben a vida, que como humorista me foi ben,
que como actor non me foi mal, que presentei cousas na Galega, sempre foi unha especie de 4x4, non? Estou flipando porque tes dous tenis diferentes, non? Ah, non, que me parecía. Non, é que eu me estou rayando porque estou escuntando un pip, pip, e penso que te teñen posto aí un cefalograma, algunha Ou movida. igual é unha bomba que nos puxeron. queres? A mí hai xente que non me pode ver. Vamos, me consta. Pi, penso que estamos no hospital, Carlos. Bueno, o sea, a mí gustábame un sketch dos Monty Python, que eu son moi fan dos Monty Python, que falaban da máquina que fai ping, ping, que se sale en todas as películas de... Sabes que eu traballei 2 veces en Hospital Central, matáronme 2 veces. Os actores galegos morríamos moi ben ali, moi barato. Os levaban a todos a morrer ao Hospital Central. Morríamos ali a moi bo precio. A moi bo precio. Sí. E a min tocou unha vez, acórdome ben, facer de un lanzador de coitelos croata. Ti prepara eso nunha semana, Quería ver eu a Bardem, e mira que admiro a Bardem, preparando un lanzador de coitelos croata nunha semana. Eu mirei vídeos de Radomir Antic, que era un entrenador yugoslavo, e xa máis ou menos vin como falaba. E resulta que o que lle pasaba a este home é que lle diagnosticaban Parkinson, que para un lanzador de coitelos, claro. Croata, pero ainda que fora de Murcia, daba igual. É moi mal asunto, porque a ver como lanzas con tembleque, non? Entón, o asunto era que ele lanzaba os coitelos ao fillo, como se fora Robin Hood, e, de repente, el poñía ao fillo a lanzarlle coitelos a él. Eu puxe mediante dun lanzador de coitelos de verdade, que me lanzou coitelos que hoxe non aceptaría, porque me jugué a la cara literalmente, como el tipo se... Total, que para contar a anécdota, que eu creo que é divertida, había un momento do guión que eu lle decía ao fillo: hijo mío, esta noche tú debutas, pero eso con acento croata. Queda raro. Hijo mío, esta noche tú debutas. A un neno de 11 anos. Al final dixemos: hijo mío, esta noche es tu debut. E funcionou perfectamente. Totalmente de acuerdo. El guionista, poner croata era para joder solamente. Non, era porque era un circo e é verdad que nos circos hai xente moi internacional, claro, non? É dicir, é moi habitual que os trapecistas sexan húngaros e os clowns portugueses e tal. E conseguiste el casting porque tienes cara de croata. No, consigo casting, supoño que, bueno, porque le moríamos bien e barato. Ah, ¿no? Bueno, bien. E cada semana había un galego ali morrendo. Es que tes unha historia tan larga que podemos estar aquí horas e horas. Claro, que 66 anos. Madre mía, sabes. Pero me podía xubilar. Eu, a día de hoxe é de 30, non? Che, 30. Mañán eu podería xubilarme. Mañán? Mañán. Pero non lo voy a hacer. Me vais a aguantar un tiempo, amigo. No, porque me gusta moitísimo o que fago e me aburriría. Gústame rodar, gústame actuar, non teño a sorte de poder. Teño unha das maiores sortes na vida, creo, é poder traballar con amigos. Creo que hai poucas sortes mellores na vida que poder traballar con Touriñán, que poder traballar con Luis Davila, que poder traballar contigo, que poder traballar con xente que aprecias. Hoxe estaba con Tristan Ulloa, que é unha persoa maravillosa e encantadora, e con Carlos Sedes, o fillo do gran Sito Sedes, un dos grandes directores que hai en España e é coruñés. Podedes estar ben orgullosos e orgullosas de eso, non? Traballar entre amigos creo que é o mellor que te pode pasar, non? Aínda que madrugues, aínda que a veces sexa unha paliza, aínda que haxa que repetir ou pases calor, ou xe facía calor en Ferrol. E eu con roupa de inverno. Pero non importa, é unha sorte, é un privilexio moi grande. Pois non sei se pudo ver, pero díxome que iba a ver a parella de Carlos Sedes. Oxe? Sí, pero non sei se... non, se acabamos non puido. Non, a parella. A parella pode ser. Non sei se veu, pero porque é unha persona importante aquí na Sinfónica de Galicia. Ah, sí? Díxome. Non sei se veu, depois o sabréis se veu ou non veu. Pero bueno, hai unha historia que leín, que
porque tes un pequeño papel en Volver. Mm. En Volver de Almodóvar Sí. e Penélope Cruz. É curioso eso, porque cando traballas con Almodóvar, que eu fixen con nada, un pequeno papel, pero é moi bonito porque cando estreas a peli, eu aparte de cando estreamos a peli, houve unha anécdota moi bonita que estábamos en Madrid, eu estaba rodando aquí xustamente unha película en Coruña, unha serie, unha película para televisión, unha TV movie que se chama, estábamos rodando aquí o partido. E me permitiron, a xente de Vaca Films, ir a Madrid á estrea de Almodóvar. Eu facía unha cousa moi pequena, pero me facía ilusión estar ali. E estábamos na mesma fila do cine, pois estaba un matrimonio que eu non coñecía, despois estaba Chuslan Preave e o marido, o meu home máis eu, e despois estaba Penélope Cruz e este actor que estaba con ela, John McLaughlin, Matthew McConaughey. Matthew McConaughey, ese home guapísimo, ¿no? Eso é, Macona queda mal, pero chámase así, Macona que o botou, no. E é moi gracioso porque cando se apaga a luz, de repente, a señora que estaba á esquina pasa e a Chuslan Preave un papel e dice, dale isto a Penélope. E Penélope dalle ao meu home, e o meu home a min, e eu a Matthew, e Matthew a Penélope, e que era un bocadillo. Era a nai de Penélope Cruz, pasándolle un bocadillo á filla, porque a pobre non comera en todo o día, non? Porque isto é así, levaba todo o día de promoción. Cando Almodóvar me chama para ir probar, era unha cousa pequena, pero joder, é Almodóvar. Cando traballas con él, de repente empezas a recibir recados de te acabo de ver en Tokio, te acabo de ver en Sydney, te acabo de ver en Sao Paulo. E ao final do ano recibes pequenas cantidades de diñeiro porque la de Almodóvar se proyectó en todos esos países. 2 euros de México, 3 euros de Brasil. Juntas e salen 60 ou 70 euros. Te dá para unha mariscada. E o chulo de traballar con Almodóvar, eu cheguei ali a facer a proba, levei unha camisa azul eléctrica porque sei que a él lle gustan moito os colores intensos, e de repente me pasan para o seu despacho e ali estaba Almodóvar e Penélope e eu ali no medio, dicindo mi madriña, no. E xuro, cheque, porque sei que Almodóvar é gay. Porque senón tería chegado á conclusión de que eu ali sobraba porque ali iba a haber sexo de un momento a outro. O subtexto do que ali sucedía era que Almodóvar estaba lle dicindo a Penélope te voy a sacar máis guapa como nunca te sacaron en la vida. E creo que así foi. Creo que poucas veces estivo máis guapa Penélope como en Volver. Está bellísima. E Penélope dicía a Almodóvar, haz de mí lo que quieras. Este era o subtexto. Eu no medio dixen as frases e me colleu. Y luego, bueno, también tuve una pequeña satisfacción, que es que cuando me llamó para una cosa que Almodóvar se permite el lujo de parar un día un rodaje porque no le convence lo que está pasando y manda a todo el mundo para casa, a mí mandoume e o día seguinte collí un avión en business class e vi pasar a Marina Castaño que iba en turista. Foi unha pequena satisfacción, nada máis. Le dije adiós, Marina. Y otra cosa, te dejó su chupa. Me dejó su chupa porque é tan maniático que todas as que tiñan as de vestuario non lle acababan de convencer. Y me dejó su chupa donde había restos de un porro. Eso A no lo estas sabía. alturas creo que no. Eso no lo sabía. No es mucho decir de Almodóvar, que lo probó todo en esta vida. Y una factura de un bolso de Hermès. Siempre fue fino. Sí, sí, sí. Sí, sí, porque era su chupa. Sí, sí, era la chupa. A ver, prueba la mía, esta, pues con esta. Mundo, bueno, ya tocando ahí el mundo nacional con actores muy importantes, pero bueno, yo te voy a contar una cosa. Vou contarche unha cousa. A última, ao non ver, non teño moito interés, non, en ver No a tele. cine. No cine, nin ver a televisión. No sé por qué xa imaginaba, ¿no? A radio é outro negocio, ¿no? Bueno, a min costoume moitísimo intentar ver as bestas. Bueno, as bestas. Eso é complicadísimo. É todo en silencio. Claro, as bestas ten pouco texto. Para min me frustrou moitísimo, non? Pero bueno, a última serie que vin e que quixen ver e me emocionou sin ver é Fariña. Ah, amigo, en Fariña sí que falábamos, Sí, sí. Unha pena
creo que Fariña é unha gran serie, creo que o é, e estou moi orgulloso de ter estado aí. De feito, foi así, cando eu me enterei que se iba a rodar Fariña e que se iba a facer, que iba a dirixir Sedes, co que me levo moi ben. Desde que traballamos xuntos na Galega, en Terra de Miranda, eu mandeille un messenger e dixenlle: Carlos, si necesitas un Ouviña, eu teño o acento de serie. E el díxome: ya, pero tendrás que hacer un casting como todos los demás. E así foi, non? Fixen o casting e por sorte me colleu. A min dame pena que non se falase máis galego en Fariña. Eu creo que é unha pena que os narcos non falasen entre eles en galego, porque en realidad esta xente, e eu coñecinos personalmente, coñecín a Ouviña, tiven, non podo dicir a sorte, tiven a oportunidade de comer con el, pois era Ouviña un tipo que deixa a escola con 9 anos e marcha de casa aos 11 por unha paliza do pai. Quero decir que Ouviña a min mandábame audios para que non lle vise as faltas de ortografía. Bueno, todo ben, non pasa nada, non todo o mundo ten por que ter carreira, non? Pero esta xente eu creo que entre eles deberían falar en galego, e é unha pena que non fose así. O que me decía Sedes, decía Carlos, pero que isto se vai ver en Perú, e é verdad, eu fun a Perú e viran Fariña, vaise ver en Argentina e moitos países e tal. É unha pena. Eu creo que a estas alturas xa non hai problema porque a xente mire as letras, eu, claro, como vexo todo con letras, pois... A min hai algo que me impresionou moitísimo. Cando estábamos... Carallo, como apuras eu, xa non me queda birra de ti, xa non tes, Sublimación. Será iso. Menuda espoxa, Jesús, me cago en Dios. Pero, bueno, estuve en 14 anos traballando en Estrella Galicia por algo, non? Amigo, sabes que botaronte, claro, que acababas coas existencias, non? Ti sabes que poña na miña nómina? Non. Líquido total a percibir. A ver. Esa é boa, tío, vete aí. Esa é boa, chaval. Líquido total a percibir. Mola, eso é bo. Ese é un bo chiste. Pois algo que me impresionou moitísimo é que cando estábamos na coral e parábamos para comer no alpendre ali que tiñamos a comida e tal. Sí. Algúnas veces sentábame con Carlos e Carlos contaba as súas cousas e eu aprendía moito del. E cando contou a historia de que comeu con Ouviña, Sí. cando podemos contar esa... Sí, podemos a entrada de No, como... a entrada é que non me saudou. Exactamente. Pero hai algo que a mí me impactou o que contaches. Podemos contalo? Sí, claro, podemos contalo. Eu comín con Ouviña a petición del. Eu xa tiña o personaxe enfocado, falara con moita xente do seu entorno, mirara 1000 vídeos, pero el quixo comer comigo a través de unha persoa, contactou comigo e dixe: moi ben, eu non teño ningún problema en comer contigo. Puxen dúas condicións para comer con Ouviña. Unha, quería testigos. E dúas, convido eu. A mí non me invita a comer calquera. E el non ten nivel. E claro, cando non me deu a man, dixen: con que esas tenemos. E non sei se foi a segunda ou a terceira pregunta que lle fixen. Dixenlle: mira unha cousa, Laureano. Quen meteu na ría a droga que matou o meu irmán Manolo? E non lle fixo ningunha gracia, claro. Pero eu non estaba ali para ser amigo del, senón para preguntarlle eso. Enfadouse moito, dixo: non sei que, tanto. Dixo: vale, ti non fuches, ok, ti non fuches. Quen foi? Eu non estou nas rodaxes, pero sei quen traballa nas rodaxes. Quen meteu a heroína que matou o meu irmán Manolo? E a partir de aí foi todo super desagradable, sabes? Moi desagradable. Bueno, el anda por aí vendendo o seu libro, que, bueno, é Santoñita la Fantástica directamente, e todo ben. Eu, obviamente, bloqueei cando denunciou a serie, nunca máis volvín a falar con el. Non lle gusta nada a serie, non lle gusta nada o que fixemos, creo que se reflicte perfectamente o botarate que era, ata que punto estaba dominado por su señora, pero obviamente eso non lle gusta, claro. Unha cousa que me interesa, xa non de Ouviña, pero a parte ética dun intérprete que interpreta a alguén vivo,
Donde pos os límites? Se pensas que lle pode molestar, se pensas que lle... Que difícil é iso. Xa, É moi difícil, quero decir, cando te toca facer alguén vivo. claro. Non sei, ti imagínate o actor que teña que facer de Netanyahu Xa. nunha serie. Que faz? Ti intentas ser o máis honesto posible, que o público xulgue. Ti non podes xulgar o teu personaxe. Eu estou convencido que un torturador nazi, cando chegaba á súa casa, seguro que era cariñoso cos fillos. Seguro. El acababa o seu chollo, mataba allí unos cuantos judíos e chegaba a casa e arroupaba os nenos e cantaba unha canción de cuna alemana. Ti non debes xulgar o teu personaxe, é o espectador quen ten que xulgar. Ti podes facer un asesino. Eu terminei esta semana unha serie en Las Palmas na que fago un trapichero, un tipo que está na cárcel, se me vedes a pinta flipades. E hoxe estou facendo un policía xudicial. A ti te toca de todo. De todo. Eu intentei non xulgar a Oubiña, que o xulgue a xente. Eu intentei acercarme a él, pero Oubiña é iso. Eu ofrecíme a facer de Oubiña porque Oubiña é un showman. E eu creo que podía facelo. Pero eu non son quen de xulgar a Oubiña como actor, como persoa sí, pero como actor limito. De feito, eu un día dixenlle, ti eres consciente de que eu son actor, de que eu me limito a facer un guión que eu non escribo. E ni siquiera o fago como eu quero. Hai un director que me di, faino así. Se ti entendes eso, que non sei se eres capaz, pois entenderás que eu son un intérprete, non te estou xulgando. Houve un guionista que escribiu un guión que eu me limito a decir, non? Sí, entendo. Entendo, é complicado. Por eso esa pregunta, non? Que me parece que é moi... Igual a tercera ya vamos calentitos para cama, tamén te voy dicindo. É moi complicado. Paga extra. Non paga extra. Eu teño hotel aí ao lado, non pasa nada, non vou conducir. Bueno, quedas aquí. Queres outro logo? Non, xa a temos aquí. Ah, xa temos aquí. Bueno. Hai un antes e un despois de Fariña, verdad? Desde logo na miña carreira, sin duda. Despois de Fariña foi un non parar de currar. E de feito, como nos reciben fora. Quero decir, eu creo que Fariña é tamén un antes e un despois na ficción en España. Igual algúns e algunhas de vos vistedes Patria, que é unha serie super interesante, non, Maica? Super interesante. Patria faise con actores vascos gracias a Fariña. Fariña é unha aposta por actores descoñecidos. Podían ter o feito, pois, Echanove podía ter feito de Oubiña, e Manol Arias de Sito Miñanco, non sei. E, sin embargo, apostaron por nós, polo noso acento, por caras descoñecidas, polo acento real. Eu creo que lle deu verdade, que lle deu realidade. E a xente coñeceu a Morris, que é un monstro de actor, e coñeceu a Javi, o de Noia, carai, que ainda estiven con ele, Javi Rey, non? E a Tamar, e a tantos actores, a Isabel Rey, non? A tantos actores e actrices maravillosos que apareceron aí en Fariña. E gracias ao éxito de Fariña con caras descoñecidas, Patria faise con actores vascos descoñecidos. E por eso ten moita verdade, creo, non? E bueno, Fariña creo que un antes e un despois. De feito, Fariña non se iba a estrear. Fariña estrease porque un cretino do Grove pon unha denuncia e gracias a esa promoción que lle dá a denuncia dun exalcalde do Grove, se estrea Fariña. Si non, terías estreado La Sal de la Tierra. E a pospoñen e resulta que Fariña é un éxito. Pero bueno, non se fixa a segunda parte que estaba prevista. Eu a vin. E a min... A segunda parte non puideches vela, Jesús, que non se fixo. Non. Non. Non, que non. Pero bueno, pero a primeira sí. Emocionoume, e gustoume moitísimo. O sea, é moi difícil conseguir emocionarse en ver. Sí, home, claro. É moi difícil. A min foi unha serie que me chegou moi adentro, conseguí a vela, o sea, no, estuve entretido, sabes? Sen ver, imaginando as imaxes que había diante de min, pois escoidando esa radio, non? Cando vai Javi
cos herdeiros da Cruz soando Sí. na radio, Buah, non? que eso é tremendo, Eso sabes? é ou Touriñán ou é unha maravilla. Despois, Hai imaxes moi potentes ao final do primeiro capítulo coa procesión marítima que é onde Miñanco se escapa no medio dunha procesión marítima real, filmado nunha procesión marítima real, que vou cada ano a procesión marítima da Illa de Arousa, non? unha maravilla. Eso é, e a xente flipou con esas imaxes, son espectaculares, claro. Pois ver eso, despois coñecerte a ti, coñecer a Marta Larralde, que fai da primeira muller de Xito Miñanco. É verdade. Que sale na serie, non? Pois de repente todo esas persoas que eu vin na televisión volvese de carne e hueso, aparece na miña vida, podo considerarte un amigo meu, a Marta Larralde tamén. É unha maravilla, non? Contar esa historia da Galicia, non? Da cocaína, da farlopa. Sí, sabes que hai quen di que claro que non se debe glorificar a un delincuente como é Miñanco, e eu entendo iso, non? Pero eu respóndolle, pero ti sabes que Robin Hood era un ladrón, verdad? Xa. Non lo pensaste igual. No. Un ladrón bueno, ¿no? Pero un ladrón. Sí. E en última instancia dicíalle, por qué? Por que razón nos interesa máis Aníbal Lecter que Santo Tomás de Aquino? Por que nos resulta máis interesante un tipo que te come la cara que uno que te santifica? Que hai en nós que nos leva... O morbo. Será morbo ou será que intentamos entender esa cabeza? Que hai na cabeza de esta muller, de Asunta, que mata unha filla que é unha nena prodixio? Que leva a unha nai que adopta unha nena china, que é unha nena maravillosa, que é unha nena que leva unhas notazas, que toca o piano, que fai ballet, para matala? Que hai nesa cabeza? Eso creo que o que queremos entender. Porque, claro, que alguén leve o seu fillo ás 9 da mañán ao colexio non é noticia. A noticia é que non o vaya a coller. Cando falo da Asunta, que era o seguinte que iba a falar, eu vin Asunta, pero a vin antes que Fariña. Marca moito esa serie. A ver, a min cadroume, mira, tan de perto, que eu teño un piso en Cacheiras, cerca de Santiago, onde vivín 15 anos, que está exactamente a 100 metros onde aparece a Asunta. Eu rodaba a 100 metros de casa. O sea, imagínate o que é iso. E claro, eu vivía en Santiago, todos quedamos marcados por esa historia, e cando ás 3 da mañán, e realmente rodámoslo ás 3 da mañán, vas a casa de uns pais, sin saber que son os que mataron a nena, a dicirlles que a súa nena acaba de aparecer morta e non sabes se ademais violada, como lle dis? Como chamas a un timbre para decir hola, buenas noches, me puede abrir por favor, somos la policía? Y subes 3 pisos diciendo ¿cómo le digo yo esto a esta gente? Eu tive a sorte de coñecer a unha xente que vive aquí, entre vós, en Coruña, e que son 5 persoas, 5 policías xudiciais, 4 homes e unha muller, extraordinarios. Unha xente que se dedica a resolver estas cousas, a xente que atrapou a El Chicle, entre outra escoria humana, porque creo que non merece outro calificativo ese malnacido, non? Esta xente é tan vocacional como a nós, como a ti ou como a min. E aínda non hai moito, resolveron un caso que levaban 10 anos rompéndolle a cabeza e tiven a sorte de falar moito con eles, coñecelos, entendelos. Eles me dixeron, mira, calquera, en calquera situación, na máis extrema, é capaz de facer calquera barbaridade, calquera de nós, ti ou eu. E eu creo yo, non? E iso é moi interesante. O interesante do noso oficio a veces é meternos en cabezas que non entendemos, que intentamos entender, non? E a veces estas series te permiten facer algo así. Non foi nada fácil, nada fácil. E logo asistir ao milagro de Candela Peña transformada nesa muller. Candela a primeira noite vomitou antes de meterse na pel de... Vomitou. Tivo que vir unha ambulancia a meterlle suero antes de entrar na pel desa muller. E era esa muller
transformábase nesa muller. Era O de Candela era increíble, increíble. É increíble. Increíble. E cando acabou, que ti pudiste falar con ela, tens que acabar moi canso, moi agotado, moi... Depende, porque Candela está como una cabra. ¿No? A mí chamábame Barbie no me entero. Todos éramos Barbie algo. Francesc Curella, o actor que fai de Merlí, que estaba tamén en Asunta, era Barbie Puigdemont. E eu era Barbie no me entero porque estaba con móvil. Pero sí recordo o día da detención que Candela se saltó o guión e empezó a improvisar. E eu estaba literalmente volado, como debía estar aquel policía que iba a deter a unha muller por orden do xuiz Taín, moi o seu pesar no propio tanatorio onde estaba enterrando a súa filla. Cosa que a él non lle entraba na cabeza, pero non podemos esperar. No, tiene que ser aí. E ti vas ali a deter a unha muller que encima se te acerca e te dice, ai, muchas gracias. E ti diciendo, te voy a llevar detenida. ¿Me puede acompañar, por favor? Ay, ya saben algo más. Yo, Dios mío, yo como le digo a esta mujer, cómo le leo sus derechos. ¿No? Pues E é bonito porque te axuda un montón. Un dos próximos invitados, espero que moi pronto sexa o xuiz Taín. Pois é un tipo moi interesante, Taín. A mí tocoume facer del. Sí, tamén. Sí, nunha serie que fixemos sobre o Códice. Unha serie que é ciencia ficción completamente. Porque foi revisado por la Iglesia el guión. Y donde nos sale lo interesante del asunto, que está por contar. O interesante dese asunto é a relación de amor entre o deán e o electricista. Amigo. Consentida pola muller do electricista. Spoiler. E isto está por contar. E cando o deixa, a vinganza do electricista é roubarlle o libro. Ui, isto é información privilexiada, atentos, Eso está por contar. Espero que se conte algún día. O podemos contar, o contarei. E despois leín, Carlos, que nestos 30 e pico anos de recorrido teu personal, nunca tuveche un papel protagonista. Bueno, en na coral. Ah, bueno, claro, perdón, claro, sí. No, e no coral, partido, sí, e no partido, aquelo que rodáramos aquí tamén. Pero non, eu son... Hai un personaxe que me fai moita gracia nos Simpsons, que é el actor secundario Bob, e yo soy el actor secundario Blanco, ¿no? Teño máis que asumido isto. Pero eu creo que nas películas e nas series os actores secundarios somos importantísimos, non? Todo o mundo quere ser protagonista, quen non quere un prota, non? Pero é que nunha serie hai un ou unha prota e 50 personaxes máis. E hai que facelos ben. Incluso o que ten unha pequena frase hai que facelo ben. Ao final unha cadea vale o que vale o seu eslabón máis frouxo, máis débil. Por iso en Fariña é maravilloso cando de repente nun papel pequeno aparece Ana Santos, que é maravillosa, non? Ou Cova, ou actrices maravillosas que saen dicindo unha frase, unha cousiña, e aceptan e teñen a humildade de dicir, pois sí señor, vou dicir unha frase, pero vou dicila ben. Eu teño asumido iso, creo que hai que facer moi ben os papéis secundarios. Son moi fan de unha actriz que a mellor algunha que ten a miña idade recomenda ou lembra, Lali Soldevila, que era unha actriz maravillosa, ou Luis Ciges, ou Chuslan Preave, xente que nunca fixo protagonistas. Chuslan Preave nunca fixo protagonistas. Pero tiña aquela muller que decía, ay, yo soy testigo de Jehová, ya me gustaría ser portera e non ser testiga de Jehová. E o facía maravillosamente ben. E entón, bueno, hai que asumir que un non dá para protas, que dá para secundarios, e xa está, hai que ser feliz con eso. Había un futbolista, Riquelme, Sí. un gran futbolista. Juan Román. Eso é, que viviu amargado toda a súa vida porque él quería ser Maradona. Mira a ti, Maradona, que jugó en el Cambados, ¿no? Sí. O le faltó nada, ¿no? Yo creo que la llamada existió, ¿eh? Que Miñanco le dijo, Diego, vente para aquí. Lo que te diga ahí en Nápoles... Vas a ser feliz, vas a ser feliz. Aquí sin cortar, le dije. Riquelme viviu amargado porque él quería ser Maradona. E era un xogador extraordinario.
Eu creo que na vida hai que asumir ese tipo de cousas. Non son Maradona, pero, coño, eu sei xogar ben, sabes? Eu non son Tosar é extraordinario, é probablemente o máis grande actor galego da historia, xunto con Fernando Rey, probablemente, e quizáis con Tacholas, non? Eu non son Tosar, son moi amigo de Tosar, admiro enormemente a Tosar, quero moitísimo, teño o privilexio de currar con el. Non, pero un ten que asumir que sempre hai alguén que é mellor que un, que vai a un casting e te lo ganan, bueno, pues mira, pues enhoraboa, chaval, sabes? E hai que ser feliz tamén asumindo a túa posición na vida, non? Sí, claro. Sí, sí. Eu me din conta que grabando a coral, o meu papel, por exemplo, que é un papel pequeno, pero un papel presente, non? E aquí na Coruña, Carlos a veces para... Tires pintos, non? Claro. Tires la de galega, non? Eres o dos chupitos. Tú eres de la gallega, non? Tú eres de los chupitos, Tú eres de la gallega, non? Pois me dou conta do poder que ten o audiovisual, non? O poder que ten a televisión e o poder de que te coñezan pola calle, te paren pois sentirte orgulloso, non? Algún día te pasará o que me pasou a mí un día en el bar del Horrón, en el Orzán. O primeiro pub que abriu nesa zona. Eso é, eu cheguei ali, actuaba ali, e cobrábamos 3 euros por actuar. Imagínate. Euros? 3 euros, sí, xa eran euros. Ah, caramba. E eu estaba ali, chega o primeiro cliente e llega e dice: ¿qué hai, actuación? E eu dixenlle, sí. E dice, ¿qué hai, que pagar? Eu estive a decir, no, cobramos por ver el bar. No, pero era un cliente, me dijo, sí. Y me dijo, ¿qué actúas tú? Yo le dije, sí. Y dije, tú trabajas en la gallega, ¿no? Y yo ya me tocó las narices y le dije, tú no, ¿no? Y me dijo, no, yo tengo talento. Pero eu ainda o sigo contando, non sabes? Somos así moi... Bueno. Non sería de Monte Alto? Yo lo hago más del barrio de las Flores, mira tú lo que te digo. E para ti queda algo pendente de conseguir? Algún papel, algunha historia que contar donde te gustaría formar parte desa historia? Pois mira, acaba de estrenarse en San Sebastián unha película chamada Más Palomas, que o protagonista é un señor de 75 anos, gay, que eu non a vin, pero creo que está moi ben. Durante 20 minutos está en Más Palomas. Más Palomas é un sitio de Canarias onde basicamente se folla, se follan tíos con tíos allí en las dunas, e durante 20 minutos se dedica a eso, e resulta que despois dai un ictus e entra nunha residencia e entra en el armario. Ao que vou, eu creo que hai que contar historias de xente da miña idade, que hai que contar historias da xente da nosa idade, que hai que contar historias de xente activa de 70 anos que vive, que viaxa, que folla, que se enamora. A min gustábame contar a historia dunha persoa que coñecín e que quixen moito, que toda a vida foi obrigada a facer o que o mundo lle mandou cando era unha muller e o que quería era ser mecánica e nunca lle deixaron. E a min hubiérame gustado contar a historia de amor desa muller con outra muller nunha residencia. E por fin de maior ser o que ela quixo ser e non lle deixaron na vida. Sí. Creo que hai moito que contar de xente maior. Esta é unha sociedade na que os maiores temos moito que dicir, moito que falar e moito que contar. Así que aspiro lícitamente a protagonizar unha serie na que un señor maior folle. E como me das paso a seguinte pregunta, porque estamos chegando ao final, te encantaría que a persoa que dirixise esa historia fose Lois Blanco? Home, eso me encantaría, pero Lois acaba de aprobar unhas oposicións de galego e non creo que eso suceda. Pero claro, o meu fillo é pois a persoa máis importante da miña vida, sen dúbida. Un tipo co que me levo de maravilla, que disfrutamos moitísimo xuntos, que nos comunicamos a diario, que é enormemente intelixente e sensible, e que se alguén me importa de verdade que sexa feliz nesta vida é el. Se me dirixe, genial, e se non, que estea conmigo, non? Tive unha oportunidade de coñecelo
na Sala Capitol, nese concerto de Fillas de Casandra contigo. E é maravilloso. É un tipo É maravilloso, maravilloso, un sí. tipo maravilloso. A súa nai fixe un traballo extraordinario. E o pai tamén, o pai tamén. Así que moitas gracias, Carlos, por esta charla. Un placer, home. Moitas gracias porque eres un amigo, considérate un amigo. Eres un desos tesoros que aparecen na vida da xente. A terceira birra xa estamos coa exaltación da amistad, Non te verdad? creas, non te creas. non Eres te un creas. tipo de puta madre, Jesús. Me caes de la hostia, neno. Buah. Aunque seas del Deportivo, yo flipo contigo. No te creas, neno, que estamos aquí en el centro comercial, neno. Buah, lo van a cerrar para nosotros, ¿oíste? Me voy a comprar un traje de fin de año. Oye, que me puse el traje de aquí. Había un sitio, no sé si existe, que se llama CIA. ¿Aún existe? Y yo en Pidolti. Pidolti es el germen de Zara, ¿no? No, Allí Pidol... nace- no es. No, Pidolti era más Mierda, caro. yo neno. pensaba que sí. CIA era para chorbitos como yo, que veníamos aquí y queríamos salir de fin de año cuando teníamos 17 y entramos en CIA. A robar. A robar no. No. Nos daban unas pegatinas y el traje de fin de año. neno. Así que vine aquí a CIA cuando lo fundaron, cuando nos daban unos gorros de plástico. Veníamos andando desde Monte Alto al estreno de Cuatro Caminos, centro comercial. Andando, desde aquello. Estoy pensando que después de 3 birras vamos ciegos No, los pero dos. íbamos andando a todos los lados, mira. Cuando inauguraron el centro comercial Cuatro Caminos, veníamos andando. Inauguraron Continente, andando a Continente. Ole ahí. Cuidado, hacíamos- Cuidado. Y nos dieron la compostelana al llegar a No me Continente. extraña, no me extraña. Así que, de verdade, moitísimas gracias a todos por... Gracias por a vosa Estas son as paciencia. charlas do Xerión. Espero que os haya gustado estas charlas. Son mensuais. Podedesme seguir en J Suárez MF no Instagram. E de verdade, vamos brindar, non, Carlos? Veña, meu. Que ascendades a primeira. Quero gañarvos en primeira. Bueno, moi ben. Moitísimas gracias a todos por asistir. Gracias a SV Eventos por todo o que fan por men. A Cega por axudarme. O Centro Comercial Cuatro Caminos. A rapazas que están ás cámaras. A Carlos Blanco. E a todos vos por vir as charlas de Xerión. Moitísimas gracias. Gracias.